Benvidos, benvidas á 26ª sesión plenario. Benvidos, benvidas á segunda eliminatoria dos cuartos de final do concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. E como sempre, para dirixir este cotarro, temos o noso xuiz, o xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tiburón Meira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi bon día, amigos, que tal? Aquí estamos nunha nova eliminatoria, a ver que pasa. Pois expectantes ante unha nova eliminatoria e imos saudar xa os nosos participantes. Por unha banda, imos a falar cun chantadino que cada vez xa é máis vilalbés, máis chairego, integrante do corpo técnico que acaba de ascender á segunda federación. Juan Rodríguez, que tal? Moi boas. Hola, que tal? Moi boas. Aínda dura a resaca desta semana de celebración, Juan? A verdade é que a resaca emocional, sí, porque bueno, foron moitas sensacións este fin de semana, despois dun ano que tuvo fases de todo tipo, bueno, culminar así, sobre todo a maneira na que se volcou o pobo e a maneira de vivilo, creo que a marxe do resultado final, pois lle deu un poquinho máis de sensación especial a isto, digamos. Pois en Vilalba que ainda segue a festa, e non moi lonxe de Vilalba, incluso poderíamos dicir que hoxe, especialmente, pois propiamente en Vilalba, temos outro participante, o seareiro, que xa sabemos que é tanto do Cospeito como do Muimenta. Adrián Pazucho, que tal? Moi boas. Hola, moi buenas. Por aquí andamos, unha semana máis. Como vai esa recuperación de Xeonllo? Bueno, eu creo que para a pretemporada estou. Están aí os do A ver se chaval, e logo. Están os do Villalbés co teléfono na orella, como ascenderon, querenme fichar, pero bueno, a ver, igual os dou paso. Bueno, por certo, Tucho, que ti xa xogaches en segunda B, Sí, noutra categoría, noutra disciplina, digamos. outra disciplina, sí, sí. Así que, no fútbol sala xa ten experiencia aí o amigo Tucho en segunda B. Xogar, moito non xogaba, pero bueno, por aí estaba. O importante é figurar moitas veces, Pois dous contrincantes, dous participantes preparados e listos para xogar. Así que imos a por estes cuartos de final de sesión plenario. E vai a primeira rolda de preguntas, xa sabedes, falamos un pouquiño de cousas dun e do outro. Así que a primeira vai para Juan, porque así o dictou o sorteo. Juan, sabemos que Tucho é seareiro, xa dixemos, tanto do Muimenta como do Cospeito, que ten amigos nos dous sitios. Así que, Juan, cal dos equipos aos que sigue Tucho finalizou máis arriba na clasificación da segunda regional? Dalle. O Cospeito. Sí, señor, correcto. O Cospeito que quedou quinto e loitou polo ascenso ao final, mentre se Muimenta pois quedou en sétima posición. Así que, resposta correcta. Neste caso, quedou por riba o Cospeito, aínda que tamén foi boa temporada do Muimenta, que se desinflou un pouquiño cara ao final da Liga. Pois o que enda agora é de Tucho. Que equipo adestrou Juan Rodríguez antes de entrar no corpo técnico do Racing Villalbés? O Chantada ou o Santavallés? Dalle, Tucho. Santavallés. Sí, señor. Tamén empezan fuerte. Foi en Santavallés na temporada 21-22. Nesa temporada tamén histórica pro equipo de Santavalla, porque competiu nunha preferente, na Liga Preferente. Foi un pouco especial tamén por mor de que era unha liga que comezaba despois da pandemia, pero aí estivo o papel meritorio do Club Deportivo Santavallés. 1-1, imos para a segunda rolda de preguntas. De novo para Juan. Brais Prados adestrou esta temporada a un equipo que xogaba nun prado ou nun campo de erva artificial? Dalle. De artificial. Pois sí, señor, correcto tamén. Que foi adestrador do Sarriana, así que era nun campo de céspede artificial. Que chegou Brais a comezada a temporada, pero que conqueriu ese obxectivo do ascenso á terceira. Quenda para Tucho. En que equipo foron afortunados este ano de contar con Luqui
no Friol ou no Ribadeo? Dache. No Ribadeo. Pois é incorrecto, foi no Friol. En outras temporadas, Luque repartiu a súa sorte no Ribadeo. Pero pasado, Bravo volveu ao equipo da casa. Así que foi no Friol. Este ano tiveron a fortuna, lucky, good luck, lucky en inglés, afortunado, de estar no Friol, no equipo da súa vila, o que volveu lucky esta temporada. Imos para a terceira rolda de preguntas, 2-1 no marcador. Juan, cal é a cor elemental da indumentaria da Comercial? Dache. O vermello, entendo. Pois sí, correcto tamén, que é completamente vermella. Bastante recoñecible en todas as categorías do clube. Correcto ese vermello da Comercial. Seguimos falando de cores. Tucho, vouche preguntar cal é a cor principal da primeira camisola do roupar? Dache. Verde. Pois sí, señor, é verde. Bueno, desde aquí tamén darlles moito ánimo, que descenderon da categoría a terceira, bueno, darlles tamén ánimo. A resposta é correcta, é verde. Pois aí está o roupar o equipo do Concello de Xermade, que lle damos tamén ánimo dende aquí, dende esta sesión plenario. Cuarta rolda de preguntas, segue a cousiña igualada, 3-2 no marcador. De novo quenda para Juan, que é o que vai por diante. Juan, en que concello está o recinto de xogo a Carqueixa? Dache. A Carqueixa, o Concello de Sober, entendo. Se non estou equivocado. Pois sí, señor, é correcto. Que é onde xoga os seus partidos como local o Río Sil. Sí, xa teño estado ali, fai anos, pero xa teño ido xogar máis dunha vez. Pois é correcto. Resposta correcta. Veremos se estivo no seguinte campo Tucho. Tucho, en que concello está o recinto de xogo de San Lorenzo de Aguiar? Dache. Paradela. Non creo. É incorrecto, amigo. Outeiro de Rei, onde xoga o Matela os seus partidos como local. É onde xoga o Matela os seus partidos como local. Outeiro de Rei. Colindante coa parroquia de Matela, está de San Lorenzo de Aguiar e ali, efectivamente, xoga o conxunto de Matela, que ambas parroquias pertencen ao municipio de Outeiro de Rei. Pois con este fallo de Tucho xa temos gañador da eliminatoria 4-2, pero se vos parecimos seguir ata o final coa última rolda de preguntas, que de novo vai para Juan. En que equipo da Segunda Sur xogan Bertín, Miguelín e Davicín? Dache. A ver, esto da zona de Monforte, entre Brollón e Sober, porque a verdade é que este ano non estuve algo desenganchado, pero vou dicir Bertín, Davicín, cal era outro que dixeche? Miguelín. Vou dicir Brollón, non estou seguro de todo. Pois é correcto tamén. Alberto Burgo Bertín, David Ernesto Davicín e Miguel Alonso Rodríguez Miguelín. Os tres no Brollón, sí, señor. Sabía que algún sí, pero igual cambiaran de equipo, non tiña seguros os outros. E imos coa quinta pregunta para Tucho. En que equipo da Terceira Rexional Norte xogaron esta temporada Moro e Mora? Dalle. Mondoñedo. Pois no Celeiro. Xogaron no Celeiro. Moro guardando a portería e Mora marcando goles. Cada un ao seu. Acabouse. Pois o Celeiro era a resposta correcta neste caso e temos que
rematar esta eliminatoria co resultado de Juan 5, Tucho 2. Tucho, ata aquí chegamos, ata os cuartos de final. Moitísimas gracias pola túa participación e por unirte a esta aventura que está sendo este ano sesión plenario. Así que nada, grazas e vémonos polos bares e polos campos. Gracias a vosotros. Suerte, Juan. Gracias. Recupérate rápido, Tucho. Gracias. E Juan, neste caso, temos que darche os parabéns de novo. Seguir dicíndoche tamén que nos vemos nos campos e nos bares. Así que nada, semana de éxito completada, Juan. Sí, a ver, o mellor é que como non hai partido para que venen a seguinte, celébrase dun par de meses seguro. Isso é importante. En canto foi o do ascenso, que xa estaba preocupado por esta eliminatoria, eu creo, xa tiña algo na cabeza. Non podían os nervios onta noite. Non comía todo de amo. Enhorabuena, por cierto, que dá moito gusto, dá moito gusto. Non son cousas comparables, pero non hai que facer feo a ningunha. Así que aí está esta segunda eliminatoria dos cuartos de final. Damos as grazas tamén ao noso xuiz, Plenario Veiga. Vémonos na próxima. E a todos vos e a todas vos, vémonos sempre en sesión plenario e lémonos en www.futbolinlugo.es. Un abrazo. I wanna love